complicado para empezar. E que xa temos que ir falando de posibles favoritos para xogar o playoff de ascenso. Eu creo que, polo menos por investimento, por fichaxes, por nomes, o San Sebastián de los Reyes é un deses equipos que ten que estar arriba. Ademais, como vemos, nun novo escenario, non é o habitual Mata Piñonera, e aí estamos vendo un deses xogadores, Aquil Emaná, exxogador de primeira división. Bueno, foi un partido que se decidiu na segunda metade, o Racing de Ferrol dispuxo de algunha oportunidade, como ese lanzamento de Pablo Rey, esta outra oportunidade na que a pique se está de marcar un ex do Sanse, como é Bruno Rivada, e a ver o papel que fai o Racing de Ferrol. Dende logo, aí xogou Dani Abalo, aí xogou Alex López, aí xogou Iker Rodellar, aí mantén o bloque do ano pasado. Bueno, creo que o Racing, polo menos, fixo un equipo que traza con boa pinta. Claro, é que fíxate que o ano pasado xa tiña xogadores con experiencia na segunda B, entón non lle facía falta moitos retoques. Lle deu algúns retoques como Alex López, como Dani Abalo, como comentabas, que creo que lle dá un plus de experiencia, un plus de calidade. E bueno, é certo que empezan con un rival que eu tamén coincido que é aspirante a estar aí para entrar no playoff. Bueno, un mal inicio de partido, o sea, de campeonato, pero bueno, a ver. A ver se vai para arriba o Racing, 1-0 marcado por Ferruiz de cabeza, despois a oportunidade de Joselu, o 2-0 anotado por Joel, en 10 minutos chegaron eses 2 goles en contra do Racing de Ferrol, o San Sebastián de los Reyes, repetimos, non sei, Rayo Majadahonda, Atlético Baleares, Real Madrid Castela, San Sebastián de los Reyes. Este ano, bueno, todos os anos hai a priori moitos candidatos, pero eu prestaría atención, repito, a priori, a eses 4 equipos. Non sei se vos atrevedes a incluir algún, se metedes algún equipo galego nese abano. Eu diría o Pontevedra, pero Sí. penso que teñen que pasar máis xornadas aínda para poder calibrar se vai a estar dentro dese